Desde o Concello de Cervo queremos estar cos traballadores de Alcoa nun día como este, un día relevante para os milleiros de familias que dependen directamente da viabilidade da empresa, pero tamén para toda a Mariña e incluso para toda Galicia. Un día no que temos que estar xuntos tendo moi claro que todos queremos o mesmo, algo tan sinxelo como importante, que as cousas sigan, alo menos, como están. Así de fácil e así de difícil ao mesmo tempo. Que Alcoa siga na Mariña e mantendo o nivel de actividade e produción e garantindo todos os postos de traballo actuais. Por iso hoxe o Concello de Cervo está na manifestación en Santiago de Compostela convocada polo Comité de Traballadores de Alcoa. Están membros do goberno local, representantes do Comité de Empresa do Concello e eu mesmo como alcalde. Porque seguimos pensando, e agora falo no nome do goberno local, que a permanencia da factoría é irrenunciable. Porque somos optimistas e creemos que haberá unha solución favorable para a comarca. E porque estamos convencidos de que as xestións da Xunta e do Goberno do Estado darán os seus froitos. E, dende logo, seguiremos realizando e secundando todas as iniciativas e todos os xestos que estean na nosa man para apoiar a fábrica e aos seus traballadores. E farémolo como concello no que se asenta a planta de Alcoa, como concello no que residen centros de persoas que dependen da súa continuidade e simplemente por responsabilidade e solidaridade con toda a sociedade mariñá.